Boas tardes aos concelleiros, ás concelleiras, ás persoas que asisten a este plenario e ás persoas que nos siguen evidentemente a través da página web do noso Concello de Olavide. Vamos dar inicio da sesión da convocatoria da sesión ordinaria do Concello de Olavide correspondente ao día 28 de xullo do 2016. Un horario diferente ao que temos porque así o acordamos conjuntamente os grupos. Por lo tanto, procedemos ao primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede do borrador da ata da última sesión celebrada, que foi o día 30 de xullo pasado, en sesión ordinaria. Non sei se tedes alguna cuestión que resaltar ou alguna cuestión na que non estou de acordo, os meus grupos, pois entendendo que non hai ninguna cuestión en contra, pois queda aprobada a propia acta da sesión. O segundo punto, que é dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión. Non sei se se trae algo de texto, nada. E, por lo tanto, pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede de expediente de modificación de créditos número 3/2016. Para eso, inicialmente ten a palabra o señor secretario, que vai a dar lectura do arroz. Entendemos unha presentación da Comisión para explicar o contido do expediente de modificación de créditos. O Concello acaba de recibir unha subvención para a posta en funcionamento dun obrador de emprego, a Ribeira, polo que faz necesaria unha aportación de 4.023,47 euros. Por iso, propomos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: a aprobación do expediente de concesión de créditos extraordinarios segundo o decreto número 3/2016 por importe de 4.023,47 euros. De acordo co tenor que se dá no expediente. Que sigue someterse a votación ordinaria a proposta presentada, tendo o seguinte resultado: votos a prol de expresor de compromiso por varios funcións transparentes. Estábanse para o pleno no Comité de Negar e ocupación de lector que viene común. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminado a favor do expediente de concesión de créditos extraordinarios segundo o decreto número 3/2016. Moi ben, pois vamos a iniciar como normalmente o facemos. En primeiro lugar, ten a palabra o portavoz de Compromiso por Galicia. Buenas tardes. En principio, pues a leer as condicións informativas, o noso voto é favorable, porque entendemos que, bueno, que é unha medida que vai a fomentar, pois, un posto de traballo, que sea pouco tempo, que a parte de resultados foi onde vai saliendo, pues, o noso voto vai ser favorable. Moi ben, moitas gracias, Manuel. Neste caso ten a palabra Brais Fidalgo do grupo de Ribeiro. Gracias. O noso grupo vai votar tamén a favor. E iso a pesar de que este modelo que implementa a Xunta de Galicia e outras administracións do Goberno do Emprego entendemos que está obsoleto, que non é o mellor nestes tempos, que o dineiro e os recursos públicos destinados a obradoiros é, cando menos, pouco aproveitado ou é un formato moito máis mellorable do que agora mesmo é, pero é evidente que vai a ser unha boa nova para o noso Concello, para unha xente vecinos do noso Concello que o necesitan e ao mesmo tempo que estou seguro que o aproveitarán a pesar das eivas estructurais que teñen os horarios de emprego, o cal, como xa dixen, non pode ser de outra maneira o noso grupo votar a favor. Nada máis. Gracias. Xacobo, de verdad. Neste caso, ya que teño manifestado reiteradamente que non concordamos moito coas modificacións de crédito, entendemos que é unha medida moi interesante que pode axudar a comarca neste caso, porque implica máis do Concello, o noso voto vai ser favorable. Moi ben, gracias. César, do Partido Popular. Ben, pois o noso voto tamén vai ser a favor da modificación de crédito. Nós, evidentemente, temos
axudan a sobrelevar a situación cando os momentos de dificultades económicas pois fan un pouquinho máis complexa a vida para moitos grupos de persoas, de vecinos e vecinas de Ribadavia neste caso. Tamén nos alegra o feito de que sexa, como sinalaba Xacobe, pois un obradoiro, neste caso compartido, evidentemente sempre que son compartidos con outros concellos, pois se puntúan máis por parte da Xunta de Galicia, por lo tanto, pois nos alegramos tamén de que outros concellos da comarca se vayan a beneficiar. Non é o único obradoiro de emprego que beneficia a comarca, senón que vai haber outros tamén na comunidade de concellos do Ribeiro. En definitiva, pois xa digo, nos estamos conformes co modelo de obradoiros como solución provisional ou transitoria para os problemas de moitos vecinos e veciñas. En ese sentido, pois evidentemente o voto será favorable unha vez tamén o salvaguardar a disponibilidade de crédito orzamental. Javier, agradecer pois o apoio da corporación pois a este expediente número 3 de crédito. Nós entendemos que vai ser un obradoiro positivo, xa que en moitos casos pois vai atender as necesidades básicas e elementales que cada día pois van surgindo máis, que son os servizos sociales, e sobre todo tamén leva outra línea que son as medioambientais para cuidar o noso entorno. Por tanto, eu penso que vai ser un obradoiro positivo e, bueno, pois a intencionalidade pois de seguir agrupándonos e sempre cando as bases das normativas algo así para ese tipo de obradoiros, e o Concello de Ribadavia sempre está aberto a participar con diferentes concellos e, sobre todo, efectivamente, parece ser que últimamente se prima máis este tipo de actuacións e nós estamos dispostos a seguir nesta línea. Moitas gracias, Javier. Podes, un segundo turno, algún? Vale, pois entendo que queda aprobado por unanimidade. E só dicir unha cuestión, eu creo que non entro a valorar como salen as órdenes da Xunta, evidentemente poden ser mellorables. En ese sentido, o noso único que facemos é, como decía Javier, pois intentar acadar o máximo posible para este concello cumplindo o que les marca. E con respecto aos obradoiros, que si teño claro e non concordo co portavoz do Partido Popular, é que sexa, dende logo, unha medida non para crear emprego, é para, máis que nada, formar a xente para que despois teñan ese. Eso debería de ser, creo, que a finalidade dos obradoiros de emprego, e a veces quen confundimos a xente somos nós mesmos, porque evidentemente un emprego de 6 meses nun contrato de formación non é que vaya a ser o futuro de ninguén, pode ser unha axuda puntual, como decía, pero eu creo que aí é onde os concellos teñen que ter a cabeza suficiente para saber o que queren. E eu por eso creo que neste caso a agrupación de concellos que conformamos pois o tuvemos moi claro, e unha das cousas que sí se pode formar empleo de longa duración e de que a xente sí que poida acceder a ese posto de traballo e, por exemplo, a axuda no fogar e que teña a titulación exixida, que nestes momentos, como estamos a ver, os concellos están tendo problemas para cubrir ese emprego. Ese debería ser a finalidade, por lo tanto, tamén é responsabilidade dos concellos de que, cando fan un obradoiro, non o fagan para facer obras ou cousas similares, que eu respeto moito e que quedan moi bonitas, sino para a cuestión que creo que os tres concellos fixemos ben. En ese sentido, pois, estamos satisfeitos de que non o concederán, e sí que tamén o teño manifestado en outras ocasións, temos unha espiña clavada co tema do obradoiro juvenil, porque creo que sí que era unha fórmula tamén para asentar a xente nova, porque era un obradoiro que espero que o ano teña a sensibilidade suficiente para darlo, porque iba encaminhado a unha situación bastante interesante, como pode ser a recollida da resina e demás. Eso é o que nós temos que decir, por lo tanto, darvos as gracias por o apoio neste punto. Nada máis. Pasamos a, entendo que queda aprobado por unanimidade, pasamos ao cuarto punto do orden do día, que é proposta do Grupo Municipal de Ribeiro en Común para o establecemento dun contrato homologado para a uva da denominación de orixe Ribeiro. Que lea, neste caso, primeiro os secretarios e cólogos de proposta e despois Propostas de acordo con as seguintes. Primeiro, instar a Consellería de Medio Rural a convocar os distintos representantes do sector
rural, o que trasladamos como acordo de proposta de acordo é que este Concello, este Pleno, insta a Consellería de Medio Rural a convocar os distintos representantes do sector vitivinícola do Ribeiro para establecer un contrato normal para a vendima que ven e, se pode ser, evidentemente, para as seguintes campañas, partindo sempre da base do contrato vixente que existiu ata o ano 2010, non sabéis, na época do chamado bipartito. E o mesmo dá traslado do presente acordo aos demais concellos da Río Ribeiro, ao propio Consello Regulador, a Deputación Provincial e a mencionada Consellería de Medio Rural. Isto é a proposta para nada máis. Moi ben, moitas gracias, Manuel. Vamos por Galicia. Vale, nos como deixamos as cousas informativas, pois vamos a apoiar a moción e nada que como explicou o portavoz da Revista Común, máis simbolismo establecido outra cousa, pero entendemos que o noso municipio é un dos municipios máis importantes no reparto das hectáreas que conforman a denominación de origen do Ribeiro, as 1.200, máis de 1.200 hectáreas que conforman a denominación de origen, o noso ten casi 200 hectáreas, entón entendemos tamén que tamén é importante que como capitalidade do Ribeiro, pois que tratemos de conseguir un mellor precio para todos os agricultores e agricultoras desta zona. Nada máis, gracias. Vale, Manuel, gracias. Xacobe, Benega. Bueno, como xa se dixo, esta é unha moción que ten vindo repetidamente a este pleno por desgraza. Sí que é ben certo que é competencia da Consellería do Medio Rural, pero saben as políticas que aplica a Consellería do actual presidente da Xunta e que estuvo desaparecida a maior parte da súa primeira legislatura. Eu creo que papel fundamentalmente deste Concello recordarlle a
impulsalo. Eu sei que é difícil, porque é un sector complicado, pero tamén quen pode liderar é a propia administración. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable, como non podía ser de outra maneira, pero de nada sirve, e eso sí que estou de acordo coa intención de todos os membros que forman a corporación, que estamos de acordo en que se firme o contrato e o desexo de todos, estou plenamente convencido de que é esa, pero non vale coa nosa intención porque nós non estamos onde realmente temos que impulsar. Por lo tanto, eu entendo que a Consellería ten que realmente apostar por o medio rural e sobre todo por o sector vitivinícola, xa que nesta comarca, aparte deste problema que temos, que gran parte dos viticultores non teñen unha estabilidade, aunque realmente coa baixa das producións que se están producindo, pois se acaba recollendo toda a uva. E sobre todo este ano, pois por unha plaga que foi o mildio, que fai reducir, pois bueno, pois ainda está por determinar o porcentaxe da súa reducción con respecto á colleita anterior, pero tamén é certo que o porcentaxe que se vai reducir non é só da propia enfermedade pois, do que é a uva, sino tamén do abandono que se está producindo nesta comarca. Quizás estea producindo en todas as comarcas de Galicia, pero nesta con máis porcentaxe. Primeiro, porque non se toman as medidas eficientes cara realmente a organización do territorio. E sobre todo, onde se organiza, como foi en San Andrés, que baixo o meu punto de vista, non se fallo, foi un éxito da propia administración autonómica, porque se está claro que non se está seguindo a trayectoria da propia concentración parcelaria, xa que non se están executando onde realmente hubo unha intervención por parte do diñeiro público para que os sermos realmente estean limpos. Entonces, eu penso que ese é outro problema, ¿no? Donde realmente pues, habrá que sacar unha política donde realmente se grave a aqueles propietarios donde non cuiden pues, o seu espacio, porque realmente non é só un problema que pueda ter o medio rural e os propios vecinos dos incendios, sino tamén das propias enfermedades que ao fin e ao cabo é un foco de generación das mismas e se estenden e fan que sean máis agresivas as mismas. E outro problema, para mí xa non é un problema, para mí é unha plaga, é o propio jabalí. O jabalí foi un problema que temos aquí que no seu día a propia administración pois impulsou e hoxe se lle escapou da mão. Entonces, eu penso que a administración autonómica ten que sentar a darle un impulso ao que é o sector primario. O creo sinceramente porque non é só esta comarca, que eu digo que é como máis problemática que outra, senón, pois tamén temos claro que ten que apostar por elo e, sin cambio, ten que poñer o interés para facer que esta moción que ven hoxe aquí se leve a cabo. Eu sei que o tempo que temos non é o máis axeitado, pero se as partes están interesadas, podemos concluir, porque seguramente este ano, pois a medida vai a finales de setembro, por o retraso que ten a maduración da uva, e pode conseguirlo. Sería bo para todos, sería bo por viticultores, sería bo para o sector, e eu penso que incluso para a administración, que en moitos casos se libraría de fondos. Por lo tanto, vai a miña crítica con ánimo constructivo e positivo, porque eu penso que hace onde temos que ir. Nada máis. Moitas gracias, Javier. Queredes un segundo turno? Un breve exposición. De puntualizacións. Bueno, o primeiro, suscribir por punto a intervención do portavoz do profesor Javier, coa que concordo ao 100% de todo o mencionado. Evidentemente, o mercado libre, bueno, libre, máis ben en oligopolio e monopolio, casi sempre, tamén hai que dicirlo,
bueno, hai unha serie de precisións que eu creo que é necesario facer, porque está ben que lembremos a época do bipartito, establecemento de contratos homologados, pero hai unhas cuestións tamén que unha vez que facemos esa vista atrás e facemos un pouco a genealogía do pasado e un pouco unha visión do que foi a existencia de contratos homologados, tamén hai que ter presente que as consecuencias que tuveron os acordos de prezos. Os acordos de prezos provocaron sancións por parte da Unión Europea. É dicir, hai unha serie, non nos debemos escapar. Aquí non se trata de que ahora chegue outro goberno e de repente diga que é ilegal facer acordos de prezos para a venda da uva. Non, é que xa existe, non só a uva, pasou tamén con Mexilón, pasou con outros sectores, que os acordos de prezos provocaron sancións millonarias dunha cuantía enorme da Unión Europea. Iso hai no que ter presente. Eu creo que a responsabilidade dun goberno tamén reside precisamente en non implementar medidas que vayan a traer como consecuencia sancións de outras administracións. Nos entendemos que iso é o lógico, iso é o razonable. Agora ben, si existen posibilidades de dotarse dun marco de mínimos, como así se fixo no ano 13, repito. Existen uns contratos nos que se establece, non se marca un prezo definitivo de compra de uvas, sino que se establece un mínimo, dende logo un acordo moi baixo, un acordo marco, non sei se andaba polo entorno dos, non sei se Javier Veragro, creo que eran 50 ou 60 céntimos, o establecía o contrato do 13, 60, exactamente, bueno, os acordos dun marco, acordos mínimos, dunha fixación, digamos, establecemento dun chan, un precio, pero claro, evidentemente tú que non podes facer, repito, que é un pouco que iba ao argumento inicial, creo que neste
porque senón realmente dentro de uns anos se lle van multiplicar os gastos pois de mantenimento, sobre todo de incendios forestais, porque ao fin e ao cabo os viticultores fan deixar dinheiro muchas veces. Por lo tanto, que paren e que se pensen que realmente parándose hoxe e invertir no futuro. Muy ben. Nadie creo que mellor que Javier nesta corporación para explicar o que conleva todo o que é a aposta por a viticultura, non? Eu creo que Javier o demostra non solamente con palabras e non con feitos. Eu só vou dicir unha cuestión que sí que non estou de acordo. Eu non estou de acordo, sí que concordo plenamente en que esta moción é importante. O que pasa que tamén me leva unha reflexión. Eu, dende que estou aquí, creo que trouxemos esta moción, bueno, xa non sei cantas veces, perdo a conta, non? E a verdade é que o resultado sempre é similar, por lo tanto, sí que non estou de acordo nunha cuestión. Sí que é importante que os concellos se implicaran nesta situación e que os alcaldes desta comarca se implicaran. Porque si recordo aquel bipartito, como estabas a falar, e si recordo cando se firmou, e o conselleiro naquele momento, que era un conselleiro do PNG, para mí un bo conselleiro, un gran conselleiro, naquele momento, pois, algúns sindicatos pois, se manifestaron porque non estaban de acordo ni siquiera con aquel acordo acabado. E, por tanto, exixían máis. Eu recordo como algúns que estaban neste goberno, incluídas esas partes do PNG, tamén estaban nesa manifestación. Con isto que quero dicir? Que aquí se ten instado dentro do Concello de Ribadavia, eu mesmo, agora e anteriormente tamén os alcaldes que conforman esta comarca, e moitas veces, por non ir en contra do seu propio partido, pois evidentemente non fan a forza que teñen que facer. E iso é un erro. Por que é un erro? Porque, como decía Javier, na medida en que se siga abandonando isto, os alcaldes non van a ter a que gobernar, ou non vamos a ter a que gobernar, por lo tanto xa non van a ter ningún poder. E iso é algo que non se logra entender. Sí que se logrará entender, seguramente, se mudan, como decía Brais, dentro de uns meses, a conformación do goberno galego, e seguramente moitos dos alcaldes que hoxe non se manifestan nestes términos, pois ao mellor aos 2 meses de entrada un posible goberno de outro color, pois si o faría. Pero en todo caso, eu creo que máis alá de cuestións administrativas, César, non entrando en si poden poner multas ou non poner multas, eu creo que este mecanismo, como decía Javier, é bo e, por lo tanto, temos que defender entre todos sin entrar en matices. Por lo tanto, eu creo que esa é a moción do espírito. Por lo tanto, eu creo que queda aprobada por unanimidade, entendo, e pasamos ao seguinte punto do día, que é o punto número 5, que é a proposta do Grupo Municipal de Ribeiro Común para ampliar o control e supervisión das obras en execución do Concello de Ribadavia e da súa adxudicación. Neste caso, que lea a proposta o secretario, e despois paso ao Concello. Propostas de acordo. Primeiro, habilitar os mecanismos administrativos oportunos que poñan inmediatamente en funcionamento o programa de apoio aos responsables de cada servicio para avaliar periódicamente a calidade das concesións externalizadas do Concello de Ribadavia. Segundo, ampliar ese control e supervisión ás obras contratadas polo goberno local, en prol dunha maior transparencia como garante de que se cumplen os plazos de execución das mesmas segundo acordado en Xunta de Goberno.
de servicios existentes no noso concello, pode ser a actual empresa de auga, pode ser a recente concesionaria do Servicio Municipal de Deportes, pode ser as diferentes que este concello ten e vai facendo, non? Entendemos que esta tamén é unha función necesaria. E unha última sería moitas veces ese control, supervisión e atención ás obras que se vayan elaborando no propio concello por as empresas adjudicatarias. Sería unha terceira función que nos entendemos que a día de hoxe só fai o grupo de goberno e nos proponemos que nese órgano haxa sitio, ademais para, por suposto, a equipa de goberno, para os técnicos, tamén para representantes dos diferentes grupos municipais, sempre tomando evidente a lei de contratos e administracións públicas como lei, o sea que esta é, estipulada por lei, a base de todo contrato na administración pública e tamén na local. En principio, un minuto máis. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Manuel, 5 meses por ahí. Bien, nos en principio parecenos razonable, que é unha nova idea, pero non sei en que medida que se pode levar a cabo, porque a lei xa permite o que permite, e o goberno pois como pode dispor. Entonces, nos en principio vamos a estar. Gracias, Manuel. Se acaba de ganar. Por parte do noso grupo imos a dar o voto favorable a esta moción. Creo que é interesante a creación de esta comisión, fundamentalmente basándonos no descrito no punto 2. No, creo que pode ser positivo que se valore en conjunto da Corporación Municipal as obras e as adjudicacións para que teñan tamén un maior consenso veciñal e se leven a cabo dun xeito pensado, non? Entón, o noso voto vai ser favorable. Muy bien, muchas gracias. César Venegas. No, Pepe. Está bien coincidir, gracias sobre legal en ese sentido. Bueno, Non pasa nada. Vamos a ver, nada. podría pasar. Nada, neste caso non hai problema. Hai bueno, estamos ante unha proposta de reunión en común que nunha parte, son 3 puntos de acordo, pero un dos puntos de acordo, concretamente no primeiro, non é algo novo para nós. Este grupo, na legislatura pasada, concretamente no pleno de febreiro de 2013, presentou unha moción solicitando a creación de unha comisión de seguimento de contratos administrativos que tiña vixentes este concello. Daquela moción presentouse como consecuencia da reiterada aparición de contratos de concesións administrativas que estaban funcionando no Concello de Ribadavia en precario, é dicir, con contratos caducados. Fora, por exemplo, o caso da empresa que facía recollida de lixo, que levaba 2 anos co contrato caducado, caso da empresa que facía asistencia técnica da reclamación, que ocurría o mismo, levaba 2 anos co contrato caducado. Entón, en base a esa realidade, o noso grupo decidiu traer a este pleno unha moción nese sentido, na de crear unha comisión. Era unha moción positiva, de feito foi aprobada por unanimidade, que se pretendía de algún xeito desde toda a corporación colaborar nese seguimento e control de todas as concesións administrativas que tiña o Concello de Ribadavia vixentes, precisamente para evitar que se producisen situacións como as que acabo de relatar. Xa digo, daquela, febreiro do ano 2013, a moción aprobouse por unanimidade. Pois a verdade que temos que decir a día de hoxe que ese órgano, ese consello, esa comisión de seguimento non se chegou nin a constituir nin evidentemente a reunir nunca, o cual pois a verdade que dubidamos un pouco da eficiencia, o que pode ser a eficiencia do punto de acordo, porque xa adianto que nos votaremos a favor da proposición, porque evidentemente neste punto xa foi unha
conseguir vontade por parte das partes implicadas para, ao mellor, o xeito que se fan cesións de competencias de pleno en xunta de goberno, pois se poden facer ao revés, outra cesión de outras competencias de xunta de goberno cara ao pleno. É unha cuestión técnica que, ao mellor, pois, o secretario nos pode iluminar ao respecto, pero, bueno, eu entendo que en principio podría ser posible habendo vontade. Nese sentido, nos coincidimos en que na maior parte das ocasións pois, o procedimento que se está a empregar é un procedimento negociado en publicidade, perfectamente legítimo, desde logo, pero que, bueno, se poden explorar outras fórmulas, pois, por suposto que sí, sobre todo para determinados tipos de contratos que sí que entendemos que o mellor, sobre todo contratos de xestión de servizos e demais, entendemos que igual aí sería interesante optar por outros procedimentos abertos e non por os procedimentos restringidos. Nese sentido, pois nada, simplemente reiterar que o noso voto é favorable a esta proposición e agardar que se saia aprobada non ocurra o que ocurriu en 2013, que esa comisión de seguimento ou como se fala aquí, de órgano de apoio para avaliar a calidade de concesións externalizadas, pois que non corra a mesma sorte do que se propuso en 2013, que non se chega a constituir en un ser documento. Mais nada, Muchas gracias, Javier. Ben, a nos non nos parece tampouco demasiado mal, ao fin e ao cabo, todo o que sea, pois, canto máis opinión as cousas, nós estamos de acordo, canto máis opinións, sempre que sea en tema constructivo e positivo, pois a verdade é que, pois, bueno, pois as agradecemos, non? Que, de feito, moitas veces é o que estamos facendo diariamente, non só recoller, pois, ideas e iniciativas e propostas dos propios membros do grupo de goberno, sino que eu penso que vamos, desde que empezamos a legislatura, pois escoitando pois iniciativas que se están executando. Por lo tanto, nese aspecto non hai ningún problema. No tema de exploración de outra forma, pois eu penso que xa se están facendo, cando realmente vemos procedimentos. A lei se podía, casi todo se podía adjudicar por directamente, pois estamos abertos pois a imitación de novas empresas. Que ustedes creen que é mellor pois abrilo e darle maior publicidade para que poidan vir máis. Como comprenderá, todo o que veña a aportar o Concello de Ribadavia a adjudicar unha obra con menos custos e con maiores melloras, eu penso que sería paro calquera que se sentara aquí para non recibir. Por lo tanto, nós non vamos a obstaculizar pois o que é a iniciativa desta moción, porque en parte parece perfecto. Ahora, o que sí me gustaría tamén, xa que o portavoz do Partido Popular dixo de exploración, me gustaría que esa idea que ten aquí a levar a outra administración, sinceramente me gustaría. Por lo tanto, o noso grupo vai ser abster, entendo que non hai ningún problema en constituir a comisión e que poñerse a traballar para a futuro. Nada máis. Muchas gracias, Javier. Brais. Sí, muy brevemente, gracias. Una nota así a los diferentes portavoces y poco más yo creo que hay que añadir, a que por menos se manifestar nuestra intención de voto, ¿no? Bueno, a
nós podamos discrepar nalgúnas das cousas que se mencionan. Explico. Mellorar a transparencia, sempre. Pero, de logo, este Concello é un exemplo nese sentido. Eu quero deixar claro que o procedimento tanto de obras como de contratación de personal é un exemplo. Por qué? Porque, sin ir máis longe, aquí están invitados todos os concelleiros e concelleiras desta corporación a participar en todos os procesos que se dan nesta corporación en contratación de obras. E, por lo tanto, outra cousa ben distinta cando nós non temos obrigadores. Só ten que estar o alcalde e os técnicos. Por lo tanto, outro dos puntos dos que se fala é que estemos técnicos nunha comisión. E que os técnicos xa son os que participan nas comisións. E xa son os técnicos os que fan seguimento das cousas que nós non entendemos. Ora, como parte executiva dun goberno, evidentemente temos que velar por as cousas que facemos, porque despois, como vos corresponde, evidentemente, fiscalizar e controlar e formar parte tamén desa cuestión que é moi sincera. Se algo está mal, pois tamén trasladarlo ao grupo de goberno. Por lo tanto, esa comisión a mí me parece ben, por eso non vamos a votar en contra, pero a verdade é que son cousas que xa se están realizando, porque a propia lei te leva a eso. E logo, con respecto aos procedimentos, home, os procedimentos os marca a lei. E ainda encima de marcalos a lei, nós vamos máis aló do que marca a lei, porque, como ben decía Javier, e como ben queda acreditado, nós podemos facer moitos dos procedimentos que son sin publicidade, negociados e demais, os podíamos explicar para que se entenda ben a dedo, por importe, e non o facemos. Outra cousa ben distinta é que logo as empresas, como dicía Javier, que irán participar ou non por outras cousas que non veñen ao caso. Pero entre outras moitas é porque evidentemente a veces as administracións que teñen que pagar pois tardan moitos meses en pagar e moitas empresas locales non poden asumir ese gasto. E iso é o que ocorre. E senón, creo que todos temos a posibilidade de falar con empresarios deste Concello que vos poden contar o mismo que estou dicindo. Por tanto, a vontade toda, ora, se o goberno ten que recibir críticas, tamén ten que ter a capacidade de gobernar e non intentar ser gobernado dende fora. Porque entón, a mí me parece moi ben a fiscalización e todo o demais, pero non me parece ir máis algo que xa digo que se está cumplindo. Por eso nós non vamos a impedirlo. Pero tampouco queremos que quede en ningún momento ninguna sombra ou sospeita de que aquí se fai algo que non corresponde ao que vai máis alá, volvo a decir, do que marca a lei. E, por certo, remato cunha cousa ao señor do Partido Popular, dicindo que, ademais, a mí me parece ben. Vostedes si están noutros foros onde pode defender adxudicacións e procedimentos. Sí, vostedes están no Parlamento de Galicia, que é o encargado. Deixeme de rematar, por favor. Espere que lhe vou aclarar por qué. Porque eu teño dito moitas veces, nos foros, precisamente, que é por onde iba Javier, en nos municipios, donde se impiden debates moito máis sinceros que ese, que é que os procedimentos que se fan a dedo son continuados e de seguida por cantidades millonarias. E cando nós plantexamos que non se faga así, se nos mete incluso a levar as mocións. Nós non temos, mañá é un día deso, nós non temos ningún problema en debatir. Pero vostede ten a capacidade por unha cousa. E yo explico. Porque se non estamos de acordo como grupos en cambiar, ou estamos de acordo en cambiar procedimentos de transparencia, de lei de contratacións, que eu si estou de acordo en que ao millor non existan eses contratos, fíxese ben o que digo, vostede ten a capacidade de levar unha iniciativa ao Parlamento para plantexar, porque é parlamentario do Grupo Popular que ten a maioría presa. E ten a capacidade de facelo, porque é algo que lle corresponde a vostede, é algo que ten que facer. Para iso tamén está representado nas músicas. Nós facemos un traballo e vostede ten que facer o seu, que tamén me consta que tamén lle pagan por todo. Por tanto, non veñamos aquí envolvendo en que non estamos representados nos sitios. Si estamos representados nos sitios e si temos que defender as cousas que vimos aquí decir os demais. Nada máis.
vai a ser, de alguma maneira, quen poña a andar aquela moción que foi aprobada neste pleno por Costa Nosa das escolas deportivas de Ribadavia, entre outras cousas, por suposto. Conclusión, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Muy bien, muchas gracias. Se acaba de negar. Pues empiezo por donde termina Bryce, ¿no? En cuanto a que ven motivada por una moción aprobada en este pleno, que conto co voto a favor do BNG, que entendemos que é unha boa nova. Tamén ven emanado dos estatutos e o regulamento dunha estrutura de participación cidadá e representativa do sector, e o bo que ten a conformación a aprobación destes estatutos, destes regulamento, a autorregulación por parte do sector, o que entendemos positivo, e a estructuración da actividade deportiva en Ribadavia, que é algo moi necesario nestes momentos, e por eso vai contar tamén co noso voto favorable. Muy bien, muchas gracias. César, Partido Popular. Ben, en este caso, o noso voto vai a ser a abstención, temos unha modificación que se la rebasa no seo deste Consello Municipal de Deportes. Bueno, pues, xa tínhamos manifestado no seu pois certas dúbidas do noso grupo sobre a posible operatividade deste tipo de órganos, pero bueno, en ese sentido, de logo non vamos a estar en contra da modificación, non tería sentido, pero optamos pola solución. Muy bien, muchas gracias. Javier, José. Ben, efectivamente, pois este órgano xa ven da legislatura anterior, se cabe agora pois darlle máis énfasis. Entendemos que é necesario, sobre todo, este Consello Municipal de Deportes. A mí me gustaría pois que se implicara pois, no que é no propio servicio, pero de maneira pois importante. Entendemos que é necesario pois mudar certas actividades que ali se producen e sobre todo dar un maior servicio e unha maior flexibilidade aos usuarios do medio. Por lo tanto, confiamos que esta nova etapa deste Consello pois traia boas novas para este servicio, que seguramente pois atraerá para os usuarios e para o Concello. Muy bien, muchas gracias, Javier. ¿Quieres un segundo turno? No. Bueno, pues procedemos a votación. Votos a prol. Votos en contra. Abstencións. Muy bien. Entendemos que quedan os dous puntos aprobados. Vale. Pois pasamos ao octavo punto do orden do día, que son os festivos locais do 2017. A proposta, señor secretario. De seguir, a señora López, propón os festivos locais os días 8 de setembro e 28 de febreiro, martes de Entroido. Sin máis, pasa a votación, o resultado determinado favorablemente con os apoios dos membros do PSOE, o compromiso con a Liga e a reserva para o Pleno dos membros do PNG e o Consello de Pleno de Ribeiro Común. Vale. Neste caso, Manuel. Bueno, eu como xa comentei nas sesións informativas, o día 8 de setembro, sin duda, de que ser festivo local, porque é a nosa patrona cultural e tradicionalmente. Os outros días que se van a deixar, para cambiar o marzo de carnaval, o ano que ven non se asemellan ni se achegan a días locales, mas nós incluso o falei concretamente da posibilidad tamén do día 29 de abril, que é o día de San Pedro Mártir, independentemente das creencias de cada un, que foi unha festa sendeira e tradicional
paran as autocaravanas, pero se fan de maneira escasa e de maneira moi precaria. Nese sentido, entendemos que, ademais, esa oferta, a pesar de que hai noticias de que se está facendo algo similar no Concello de Cende, entendemos que a diferencia e o potencial de Ribadavia é moito maior que o Concello veciño, e, ademais, hai que recordar que no entorno só Cartelle, Pontedeva, Amoedo e a propia cidade de Ourense son as zonas máis próximas a Ribadavia que dispoñen deste servicio. Quero recordar, como xa se dixo na resolución, que esta instalación suporía un escaso, un pequeno investimento por parte do Concello e, sen embargo, ten un potencial enorme debido a que estas persoas que se viaxan na caravana normalmente viaxan dentro de unha guía de un circuito propio dos caravanistas que siguen os áreas de servicio e os parques onde se pode estacionar. Nas propostas que nos introducimos nesta moción intentamos facer da maneira máis flexible para que haxa capacidade de asustarse a mesma e simplemente propoñemos que para que a tempada estival, que eu creo que un tempo suficiente, estes recursos dispoñan polo menos, e aquí o decimos, en base ás guías estipuladas estándar que teñen os autocaravanistas, e nas cales teña cando menos servicio de auga, validado do VC, augas usadas e electricidade de carga eléctrica. É dicir, que sería un investimento mínimo, ademais de adecentar e melhorar a área. A nosa proposta, que non introducimos na propia moción, justamente para dar flexibilidade ao equipo de goberno, pero, a pesar de non introducirla
sean simplemente visitantes de paso, sino que pernocten e fagan pois máis de unha xornada en Ribadavia. Nos entendemos que iso é algo que hai que, na medida do posible, tendo presente a pouca capacidade da administración pública ten para iso, porque iso estamos falando fundamentalmente de iniciativa privada, de infraestructura hotelera e demais, tendo presente pois eso, a pouca capacidade da administración pública para dotar de plazas de hotel a unha vila ou de facela, digamos, máis atractiva non só para visitar e para pasar, sino tamén para quedarse, entendemos que isto sí que é unha medida que de algún xeito, xa digo, non corrixe este problema estructural que nos entendemos que ten Ribadavia, pero sí posibilita abrir unha vía a un tipo de turismo que, digamos, que viaxa xa coa casa a costas, e que dese xeito pois podemos conseguir pois captar a presencia e a permanencia durante máis de unha xornada deste tipo de turistas. Por lo tanto, entendemos que pode ser unha medida positiva e tendo presente, ademais, como sinalaba Brais anteriormente, a escaseza de instalacións deste tipo que hai na provincia, pois digamos que se unimos o xa inherente atractivo de Ribadavia a escaseza de instalacións deste tipo que hai na provincia e dotamos a Ribadavia con este tipo de instalación, pois desde logo creo que podería ser un punto moi atractivo para turistas que viaxen en caravana ou autocaravana. Entón, nese sentido, pois a nos parecenos unha moción interesante, parecenos unha iniciativa moi aproveitable, unha iniciativa moi interesante de levar a cabo, que se debería pois, intentar levar a cabo o antes posible, evidentemente sendo conscientes de que as cousas non se fan da noite para a mañá, pero xa digo, o noso voto será favorable e nos parece, como dicía antes, a posibilidade de algún xeito intentar abrir unha nova vía para solucionar o que para nós, como dicía inicialmente, un problema estructural de Ribadavia, que é a incapacidade, ou a non incapacidade, pero a dificultade que ten para captar turismo permanente que quede máis dicía en Ribadavia e en Galicia. Nada máis. Moi ben, Javier. Ben, xa adelanto que o noso voto vai ser favorable, nos parece moi ben a iniciativa. Estamos de acordo con todos os datos que se dixo por parte do de Brais, porque presentou a cuestión. É certo que é un turismo que vai en aumento, é certo que é un turismo con un certo poder adquisitivo medio alto, pero ahora, me gustaría facer unha reflexión
consensuar a mellor ubicación para esta área que realmente, pois bueno, xa lo dixen antes, é un turismo en auge, son un turismo pois un poder adquisitivo medio alto, eu penso que vai aumentar. Por lo tanto, a nosa disposición do goberno para poñela canto antes e controlar pois, as reglamentacións e os requisitos que fagan necesarios. Moi ben, moitas gracias, Javier. Entendo que queda aprobada por unha unanimidade, por lo tanto non sometemos xa a votación. O punto 10º do orden do día, que é proposta do Grupo Municipal de Goberno Común para que o Concello de Ribadavia faga un plan de mellora do casco histórico de Ribadavia. Neste caso, que os acordos do señor secretario, procederá despois sobre a moción. Propostas de acordo. Primeiro, elaboración dun plan de intervención para a mellora da imaxe e cuidado do casco histórico. Segundo, implementar medidas administrativas e fiscais no simple exercicio fiscal para revitalizar o casco histórico, facendo dele unha zona de Ribadavia viva, dinamizando a súa habitabilidade e a oferta de vivenda de locais comerciais. De seguir, os utilizados de forma ordinaria no acordo presentado, que nos indica o autor de este. PNG, reunión común, PNG, ocupación directa de reunión común, compromiso por raíz e moción transparentes. Reservas para o pleno, membros do Consello de Pleno, los últimos mayoría que tendrán favorablemente. Gracias. Neste caso, Brais, reserva. Gracias. Ben, pues, esta moción é unha recopilación de reivindicacións que o grupo foi facendo nos últimos plenos desta legislatura. Entendemos, e como seguro o entenderán todos os grupos, o casco histórico é o centro de atracción para os turistas e visitantes que acuden a Ribadavia. Sen embargo, a súa mellora é cando menos é un amplo máximo de mellora. Nese sentido, atopámonos moitas veces con zonas sucias, con mal mantemento, con pedras rotas. Atopámonos e poñemos o foco de atención en zonas que nos entendemos son estratégicas para o propio casco histórico e que se negarían que repercutirían beneficiosamente no resto do casco histórico. Centramos unhas parcelas, a nosa proposta é, por eso, facer un plan
menos e que desde entón atópase en situación de abandono, entendemos que sería importante, sería, eu creo que moi positivo, acabar por reformala e darlle un uso e un aproveitamento a esta infraestructura. Nos creemos, da que por suposto, igual que as cousas tan concretas, creemos que mellor non recolleras explícitamente na propia moción, pero sí nos gusta e nos vemos positivo decir que nos aproveitaríamos, por exemplo, que unha das posibilidades sería para albergue xuvenil. E cando decimos albergue xuvenil referímonos a que normalmente os albergues xuvenis son de novo elementos de dinamizadores para traer excursións outra vez, como na anterior moción, a Ribadavia. Desde logo non estamos en condicións de competir coa oferta privada, entendemos que hai que respetarla, pero non existe un albergue xuvenil de iniciativa privada, por lo tanto, creemos que o Concello si o podría levar. Sin máis, perdón, esquecíaseme o segundo punto da moción, que implementar medidas administrativas e fiscais que, evidentemente, para o exercicio fiscal próximo do 2017, e estas medidas, evidentemente, porque estes plenarios só podrían ser de carácter positivo, nunca negativas, para as persoas que, digamos, facilitaran a oferta e o aluguer de vivendas en baixos ou preços medios. Sin máis información. Manuel. Eu xa comentei nas comisións informativas, o noso voto vai ser favorable. De feito, este grupo presentou ao largo deste ano da legislatura varias mocións enfocadas a dinamizar o gasto histórico tanto na súa limpeza como na súa reivindicación. Incluso un rogo a pregunta na Vella do Río en torno ao Niño da Raíña que se pode mellorar. O que máis é que parece non razonable, ojalá logremos consensuar entre todos os grupos desta corporación e facer un Gracias, Manuel. Acabo de negar. De o noso grupo coincidimos co analizado nesta moción. A verdade é que o noso insignia, que é o casco vello de Ribadavia, está moitas veces infravalorado, ou tanto por parte da administración como moitas veces, desgraciadamente, por parte do conxunto da veciñanza. Creo que temos unha sorte inmensa no patrimonio cultural que temos no propio casco, e moitas veces non somos quen de prestarlle o caso necesario. Eu entendo que dende o Concello moi poucas veces temos capacidade para que fundamentalmente as vivendas privadas teñan mellor estado, ainda que, como vendía a moción no segundo punto, e como temos tamén manifestado en outras ocasións dentro do meu grupo, medidas fiscais positivas poden axudar a que isto se modifique. Creo que dende o bloque temos moitos sitios onde podemos visualizar ou demos exemplo en algunas ocasións de como implementar este tipo de accións. Falaba o propio autor da moción, fala do río, e falaba tamén agora Manolo do Muiño. Creo que son zonas que moitas veces están infravaloradas, onde tengamos a atención merecida. Moitas veces costa ver o tráfico rodado ainda por algúns lados do casco histórico, e incluso vehículos estacionados que sí que non luce ou non dá toda a forza que debe ter o noso casco histórico, e hai determinadas medidas que non implican unha aposta económica, e sí que te dan outra vida, outra vitalidade ao patrimonio que temos, e incluso algún esquecido, como pode ser a Igrexa da Oliveira, que non está inserida no propio casco, pero que tamén é un patrimonio que xa lle gustaría a outras zonas do país ter, co cual o noso voto vai ser favorable. Gracias, César, por dir popular. Gracias.
recaudación e posta en valor de recursos, hai uns meses o Consello da Xunta aprobaba unhas liñas de colaboración cunha serie para potenciar unha serie de cascos históricos de Galicia, os fundamentais cascos históricos de Galicia, entre eles concretamente o de Ribadavia, unha actuación que aprobaba o propio Consello da Xunta de Galicia. Xa digo, nos entendemos que é fundamental ter moi claro que é o que queremos, cal é o concepto que temos do casco histórico, que é o que queremos facer para implementar medidas para calalo. Nos entendemos e sempre unimos así, e así o defendimos tanto cando era a campaña electoral no momento de escoller o noso programa como cando falamos con calquera persona, que nos temos dous recursos que podían estar perfectamente unidos, que son o viño e o casco histórico de Ribadavia. E nos creemos que o casco histórico de Ribadavia tiña que ser o vehículo fundamental de potenciación da denominación de orixe ribeiro. E ao mesmo tempo, a denominación de orixe ribeiro teria que ser ese valor engadido ao patrimonio arquitectónico de Ribadavia para xuntos ter unha perfecta validaxe precisamente convertir tanto o ribeiro como o propio casco histórico de Ribadavia en lugares de referencia turística e a nivel nacional. Eso é unha teima que sempre tuvo este grupo, que seguimos a ter, pero evidentemente xa digo que hai que ter claro que se quere facer, non implementar medidas puntuais e ocasionais destinadas a mellorar aspectos concretos, sino ter clara a idea do que queremos facer. En ese sentido estamos absolutamente de acordo na elaboración do plan, ter claro o que se quere facer e despois implementar as medidas para alcanzar ese objetivo. Simplemente sinalar outra cuestión, que a verdade é que, xa digo, vamos a votar a favor, comprendemos a importancia da elaboración dun plan, pero moito nos tememos que vaya a pasar como con outras mocións que se aprobaron tamén en este pleno, coa elaboración de plans. Ahora pues, estou pensando, por exemplo, de mellora de infraestructuras no rural, se falou en numerosas ocasións e se aprobaron algunhas mocións de elaborar un plan de legislatura para mellora de infraestructuras no rural. Sí, todo se aprobou, pero a día de hoxe, isto debe ser a inicio da legislatura, a día de hoxe nada sabemos dese plan, non hai un listado de actuacións a levar a cabo, pero é dicir, que momento me temo, agardo que non, porque
para que transformara a sociedade e o sentido de que decías a focado no aparcamento da persona mayor, pero finalmente acabaron recoñecendo que foi unha medida positiva e que o estar no goberno tamén implica eso, non? Aquí non fixeron manifestacións, pero por exemplo en Pontevedra sí que a sufrido que finalmente hoxe é un modelo de cidade que está gañando moitos premios, con lo cual a veces tamén hai que arriscar cando se está no goberno en ese sentido para poder favorecer tamén ao final ao conjunto dos vecinos e ao propio concello. Ben, é certo que temos que arriscarnos, pero tamén é certo que moitas veces non queremos medallas, pero moitas veces tamén é bo reconocer porque ao final tampouco se reconoce. Pero bueno, tampouco queremos medallas que non necesitamos, porque eu sempre digo, dúas medallas, son topadas e outra cosa non. Entón, parece que ten. Moi ben, si que eso entendo que non. Eu nesto sí que quería comentar unha cuestión. Nós vamos a aprobar a moción, como dixo Javier, pero tamén é verdade que hai que poner valor alguna cousa con as moitas debilidades que podemos ter, pois eu creo que o dicía Javier no momento. É verdade, eu estou de acordo en facer planes, por lo tanto vamos a facer, non hai ningún problema. Podemos facer 20.000 planes de dinamización do casco histórico e todo o que queiramos. Podemos ter moi claro todos o que queremos, porque o casco histórico conhecemos todos perfectamente, e sabemos as eivas que ten, e sabemos o que hai que arranxar. O caso é que despois de facer os plans hai que ter cartos, e para ter cartos teñenos que dar aqueles, como decía Javier, que lle corresponde por as súas competencias. Ese é o problema. A mí non me vale vir aquí e botarle a culpa ao goberno deste concello e decir que moito nos tememos que non vamos a ter efectividade con ese plan. Home, levamos aquí un ano e creo que algunhas cousas que temos feito. Evidentemente o que non vamos a arranxar é todo o que desfán outras administracións. Eu decía Javier, eu teño moi claro, non solamente se deixa colgado o propio concello, porque o ARI non solo corresponde ao ámbito privado, corresponde ao público. Desde fai anos, a Xunta de Galicia deixou de implementar as axudas que se tiña para rehabilitar os cascos históricos tamén nas zonas públicas. Por tanto, eso hai que decirlo alto e claro. Eu teño dito moitas veces, porque é un erro sin igual, porque a rehabilitación é a que le dá cargos a aqueles pequenos e medianos empresarios que despois o Partido Popular tanto di e tanto defende. E resulta que les quita o pouco traballo que les podía dar. Iso é unha realidade. E aparte de ser unha realidade, é un erro manifesto. Por non decir, que o decía Javier, e non acabou de rematarlo, que non solamente é que non se implementaran as axudas durante estes anos, é que ainda encima se deixou colgada moita xente que as había solicitado. E como decía él, que a mellor teñen que ir ahora para pagar esas débedas que se contraíron cas diferentes persoas que arriscaron a rehabilitar no casco histórico. Por tanto, claro que temos eivas, claro que as podemos corregir, e que o temos todo moi claro, e seguramente se nos sentamos cos técnicos vamos a coincidir todos os grupos no que hai que arranxar. Ahora ben, hai que buscar recursos, e onde hai recursos é donde, ou é mellor dito, é quen os ten, e quen os ten neste caso é a Xunta de Galicia, que para eso son as súas competencias, non? Porque hai que decirlo así, claro, este goberno ten apostado, e tamén ten dito, porque eu escoitei neste plenario moitas veces, e Celso, que leva aquí moito tempo, non o sabe, felicitar ao grupo de goberno na Cámara do Partido Popular por haber aprobado o PEI, con todo aquilo que conleva, con todas as connotacións negativas que veces poden ter. Pero é verdade que se levan investido unha cantidad inxente de cartos en rehabilitación de rúas e demais, e de vivendas, que senón non teríamos o casco histórico con un grado de rehabilitación máis grande, ou un dos máis grandes que hai en Galicia. A ver se o temos claro tamén, porque ao mellor, cando salimos deste concello, ao mellor non sabemos o que nos dice, pero eu vou a reunións onde se dicen esas cousas. Por tanto, todo eso se podría seguir facendo se está claro que algúns nos axudan, porque senón o concello é inevitable. Eu lle digo unha cousa, ou é inviable, eu lle digo unha cousa, plans deste tipo hai nas consellerías, e do que hai que facer neste casco histórico hai nas consellerías. Desas rúas
comparto a visión da moción, pero non comparto, dende logo, a visión que se ten de que parece que isto é unha deixade do grupo do goberno, cando non é certo. Porque se por algo, non o digo por vostede, digo por a parte do Partido Popular, que, dende logo, dice que parece que non vamos a implementar esa tira, seguro que implementaremos esas cousas e las faremos chegar. En eso estaremos. Outra cousa é que se volvo a apostar por algo que para mí é fundamental, que é a recuperación do noso patrimonio. Nada máis, moitas gracias. Entendo que tamén queda aprobado por unanimidade, polo tanto, pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o punto número 11, que é a moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a apertura do Museo de Viña en Galicia Individual e Electoral de San Andrés. Neste caso, de Santander. Ten a palabra o señor secretario. Proposta de acordo. O Pleno do Concello de Ribadavia acorda exigir a Xunta de Galicia e a Diputación Provincial de Ourense que con urxencia se tomen as medidas necesarias para a apertura inmediata do Museo do Viño de Galicia da Electoral de Santander para o corredor de Ribadavia para cumprir os compromisos adquiridos. Seguindo os eventos de votación ordinaria do representante que se obtén os resultados. Votos a pronto e expresión de compromiso por Galicia con acciones transparentes. Para reservar o Pleno o compromiso de negar e o concerto de como presidente por mayoría fica de calidad por la lei. Neste caso, Javier, ben, eu entendo que, bueno, pois, esta é unha moción que realmente ao mellor non é tan reiterada como a do contrato homologado, pero sí que realmente se ha atendido aquí varias veces, non? Incluso non só o atendido aquí varias veces, senón que realmente, pois, se leva anunciado que sí, que se aposta por ele, pero realmente non vemos a conclusión final. Eu entendo que realmente nos queda pouco para chegar á meta, sería unha vaga que se volvera a deteriorar parte xa do que aí está feito. Entendo que despois a inversión que tendríamos que levar a cabo, pois que sería pois moito maior do que realmente o dinheiro que queda para construir. Por lo tanto, eu entendo que esta moción sería necesaria para que se fixera, se non pode ser, durante este exercicio 2006, si para o ano 2007, e que despois de 17, perdón, e despois de tantos anos, desde aquela escola taller que empezou ali a traballar con Santander, pois fósemos que pois de ver en funcionamento pois ese museo, porque non é só o Museo do Viño do Ribeiro, senón que o Museo do Viño de Galicia. Por lo tanto, eu entendo que é necesario xa acabar unha vez por todas, e por lo tanto, simplemente esta moción casi é de reconducción. Moitas gracias, Javier. Manuel. Eu xa como comentamos nas comisións informativas o noso voto vai a ser favorable porque entendemos que é unha reivindicación histórica, un edificio emblemático pouco máis hai que decir. En todo caso, pois pedirle tamén o apoio ao señor parlamentario para que incluya ali onde eles ves
claro. O que pasa que está para recibir simplemente o que vostedes mesmos fan. E hai unha ventaxa que temos ahora tecnolóxica que é ter acceso ás novas tecnologías. O Museo do Viño de Galicia podería abrir o próximo verano. Está vostede nesta foto, o conselleiro e algún máis. O Museo do Viño de Galicia podería estar aberto ao público no verano de 2017. Non o digo eu, dice o vostede, o seu conselleiro, o seu presidente local do Partido Popular, que dice aquí tamén que a Diputación está totalmente receptiva a establecer líneas de cooperación para as instalacións e para firmar en breve ese convenio. Ese mismo convenio que vostede está dicindo ahora, despois dun ano que ainda se vai a firmar. Por lo tanto, mire, un non recibe porque sí, un recibe porque nesta reunión, por certo, ningún dos compañeiros que estamos nesta corporación estivemos invitados a ela, non sei se o recordan. Despois, claro, veñen vostedes aquí e se atreven a decir que o alcalde non vai a un sitio, non vai a outro, ou non deixa ir cando non invitan, pero claro, a vostedes acostumbran, como me pasou outro día con a consellería, a decirme por teléfono que vostedes os invitan como grupo político, unha jefa de gabinete dunha personalidade do Partido Popular, ¿no? Entón, nese caso, vostedes fixeron o mesmo. Aparecen vostedes ali, venden o barco, claro que chegará algún día, venden o barco, e despois non hai barco, nin hai ancla, nin hai nada. Entón, unha falta de respeto total a esta corporación, unha falta de respeto total a esta comarca. Porque, como dicía Brais, vostedes non solamente venden esas motos que ainda encima non fan, por eso tenemos esta moción, senón que ainda encima vostedes nos podrá decir o que queiran, pero tamén fagan un traballo. E saben que hai nas diputaciones aquí que dice que vostede quere un convenio e que hai algo xa preparado? De momento nada, porque desde fai uns meses non contestaron a nada do que se lle preguntou. Donde está ese proxecto, que se anunciou fai un ano? Mire que eu lle dou máis marxen do que vostedes me dan a mí, porque vostedes a veces presentan unha moción e os 2 meses me están dicindo a mí que non executamos as mocións. E eu lle dou un ano despois de 25 e nin siquiera son capaces de abrir. Por certo, claro que é de final en 80 e pico, claro que é título ben fácil de saber porque era así, porque teu pai foi un dos impulsores, que era alcalde no seu momento. E, polo tanto, desde aqueles anos non se fixo outra cousa. Cando se fala da perversión dos partidos políticos, sei que dixeches o Partido Popular, pero é o Partido Popular que reiteradamente sempre deixa sin facer os deberes neste sentido. Porque cando ese bipartido tamén se fixeron deberes nese sentido, porque se rehabilitou algo que se había deixado outra vez caer. Por lo tanto, non é certo que aquí se uns fan o mesmo que os outros, non é certo. Uns poñen o empeño de abrilo, e uns poñen os cartos e poñen as cuestións para abrilo e outros non o fan. E por iso temos esta moción que ten que ser reiterativa, claro que sí, porque hai que decirlo dunha santa vez. Non se pode denunciar, porque estou seguro, por eso atraigo antes, porque eu, claro, de tonto, tamén teño susto en política, en outras cousas, a mirar moito, pero estou seguro que nesta campaña veremos que veñen anunciar que se vai abrir. Segurísimo. E algúns non teremos a oportunidade de denunciar, nin siquiera nos recibirán nin esa denuncia no xulgado, pero si nos reciben ou si nos denuncian a nós por facer rodas de prensa de cuestións que nos conceden a nós. Mire vostedes o que fai o Partido Popular, así claro, e vostedes, entón, algúns tiñen que estar todos os cargos do Partido Popular na cadera, porque están sistemáticamente anunciando obras. Home, non me toquen o pelo, por favor, só hai que ver a última cuña publicitaria onde Galicia baja os impuestos con cartos públicos, estamos pagando, e eso non é denunciado. Non nos denuncian a min e a este señor pobres, políticos pobres, porque anunciamos que viñeron unhas obras que dan sin televisión. Bueno, este é o caso. Pero mire, prefiero que se ven que vostede, por eso digo, que vostede nos denuncie o Partido Popular por anunciar obras que si se consigue e que están aí e que se acaban de visitar e que van ser unha realidade, que non ter que andar coa pobreza de que acaban de facer a vostede, de que vostedes anuncian cousas que despois de 25 anos non son capaces de levar a cabo. Por lo tanto, a nosa moción era nese sentido e por eso hai que decirlo alto e claro. Nesta
situación, o culpable é o Partido Popular. E non máis. Esperemos que vostede, como dicía Manol, lle transmita, se lle repite, que allá o faca, eu non lle desexo ningún mal. Non, sí, se lle repite, se lle digo que por min, estupendo, que repita. Eu estarei aquí traballando, e hai que baixar o Estado, para ver se vai estar. Seguro que está aí que a pancarta pedindo que se abra o museo. Eso tamén estou seguro. Por lo tanto, nada, moita gracias. Entendo que é por unanimidade tamén. Sí, sí. Muy bien. Ahora, ¿qué preferes? Si no sabes por qué. No, no, eso por lo medio la receta. Ahora, se me pide, no, pero... No, eu. Rectificamos como da debe rectificar. Estaba ben rectificar eso. Exactamente. Claro, inteligente. Pero lo que es eso. Bueno, vamos a proceder, se non hai mocións de urgencia, non sei se hai mocións de urgencia, pero hai un. Bueno, pues vamos a proceder a rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente e, neste caso, como teño dito en outras ocasións, vamos a empezar por os rogos e preguntas que neste eiro fixo Ribeiro en Común, porque son aqueles que fixeron por escrito, evidentemente, pues aqueles grupos que van por escrito, pues, así temos que respostar tamén. En ese sentido, pues, dais esa palabra. Moitos son rogos, bueno, leo que... Algúns son rogos, gracias, e alguna pregunta tamén. A primeira en rogo, refires a limpeza integral do patio de acceso xulgado e o castelo. Hai unha parte compartida, unha análisis que temos o concello aí de protagonismo, refiro ao patio, escaleras e ao propio soportal, que na propia mostra, pues a verdade é que non gozou dun protagonismo importante e non estaba nas súas mellores, desde o meu punto de vista, condicións. Ao segundo é en relación, unha pregunta en relación con unha notificación recibida o 11 de maio neste concello sobre o tráfico do Peixón. Facemos dúas preguntas. A primeira é porque non se remitiron, según este requerimento, a órgano autonómico as alegacións presentadas durante o trámite de información pública, tal como ahora requiere a Xunta de Galicia. E a segunda é se foron remitidas a este órgano autonómico as alegacións dos ciudadanos e ciudadanas afectados polo referendo común. A terceira é un robo, de novo reiterada en outros plenos, de arranxo de dous arrotas na rúa Extramuros, xusto onde está entre a ponte e a propia muralla medieval. Outro robo é un robo xeral para que as propias resolucións da alcaldía de reconhecimento de obrigas se especifiquen máis detalladamente os conceptos, simplemente co objetivo de facilitar a labor de control e seguimento que estamos obligados os conselleiros da oposición. Reiteramos outra solicitude feita en plenos anteriores de a instalación dun paso de peóns entre a rúa Avenida de Redondela e a rúa Elana Rodríguez, a altura do velatorio, e preguntamos se se iniciou o proceso para a súa instalación. Así mesmo, solicitamos tamén que se proceda a sinalización instalada da FOD do paso de peóns, que neste momento non existe, se existe a súa sinalización vertical, pero non a de rúa. Outro robo en relación á solicitude feita do entorno na carrera de Sanxés. Volvemos a solicitar que se mellore a sinalización e panel informativo desta capela, se coloque e se proceda a colocación dunha pamplera no seu entorno e
municipal, entendemos e reiteramos que se proceda agora sí para evitar deterioros futuros tamén por excesivo uso deste camiño de coches ou este tramo. Volvemos a solicitar que se proceda ao selado de seguridade da rede de base do pozo que hai no Parque Rola, que nos entendemos pode ser perigoso, fundamentalmente para nenos e nenas. Solicitamos tamén a limpeza ao redor do antigo matadoiro nas inmediacións da Ponte de Ferro, a chamada Rúa del Naval, que se proceda tamén a limpeza da sinal de entrada en Ribadavia desde a Noia da señalización de Ribadavia. Solicitamos a limpeza a sustitución así mesmo de toda a señalización de estrada que está en mal aspecto ou deteriorada no Concello de Ribadavia. Solicitamos de novo a limpeza da fachada superior, na parte superior da entrada do cemiterio municipal, e así se mellore o seu aspecto interno, coa recogida de contenedores que están retirados e outros materiais acumulados, e ademais se adapte, según se nos explicou ou se nos respondeu no pleno anterior, se adapte de alguma maneira o letreiro de entrada ao mesmo o horario estival Solicitamos a limpeza da parte traseira do cemiterio municipal tamén, do que se chama campo da feira, onde ademais tamén existen pedras e restos de obras que nos entendemos se debe proceder a súa retirada. Por outro lado, temos constancia, por lo menos así se viu, cartéis no noso terreno municipal en relación tamén cunha pregunta feita no pleno anterior de que a Deputación Provincial fixo labores de mantemento e limpeza empregando glifosato nas vilarrúas, concretamente na estrada de Valdepereira con San André, onde estábamos os cartéis, e facemos un rogo de que se notifica a Deputación deste Concello que no noso terreno municipal non empregue ditas sustancias nin outras que non sexan respetuosas co medio ambiente. En relación, ademais, coa moción aprobada por este pleno sobre o homenaxe do verdadeiro alcalde republicano de Ribadavia, queremos saber cal é o estado desta homenaxe que o 20 de xullo non pudo ter lugar, e queremos saber cando será esta homenaxe. De novo, volvemos a propor que desde o Concello se fagan as xestións necesarias para a retirada de árbores secas presentes no río Avia e Miño, fundamentalmente no Avia, na altura entre o Muibre e a Pasarela da Foz, pero tamén en outras partes da conca, e propomos que se faga esta solicitude a Confederación Hidrográfica. En relación cunha resolución da alcaldía de recoñecemento do Briga con data de 20 de xullo, referida a dúas facturas, unha é ao PSL co concepto traballo de instalación eléctrica en torno da Pasarela da Foz por importe de 1.620,46 euros. Preguntamos a que traballo se refire a factura, xa que non é visible ni perceptible ningún traballo en entorno citado da Pasarela da Foz, e unha segunda factura de instalacións a mando SL, suministro material eléctrico e o concepto PON Cuidado Viño por importe de 3.174,85 euros. Preguntamos por que este gasto non aparece recollido no orzamento de gasto que se nos presentou entre os grupos sobre a propia Cuidado Viño de 2016. E teño dous rogos presentados de fora de plazo, que son breves, que gustaría citarlos, que o primeiro é robo de instalación de paso elevado, cando menos un paso elevado, se pode ser máis, os técnicos pertinentes o valoren, paso elevado no tramo desde a capela de San Lázaro ao cemiterio para minguar
donde só está incluída Vila Termal de Carballiño e de Leiro, e, sin embargo, non está incluído a señalización da Vila Termal de Cadalba de Figueiredo. Entendemos que, invocamos que se le traslade as administracións competentes que se inclúa a señalización Vila Termal de Cadalba de Figueiredo. Nada máis, gracias. Sí, vou empezar por a última porque é a que non teño anotado, que son non olvido. Vou a contestarche simplemente que non sei porque non está incluída a señalización. De momento vouche contestar iso, vale? Porque senón despois, dende aquí, se lle dá traslado a directora xeral do que falamos no pleno do Concello de Guadalajara. Non terá autobús en Vigo. Entón, de momento vou unhas temas a comentar outras cousas, vale? É o que che podo dicir, non o sei, descoñezo eso, porque non se lle dio ao Concello onde se vai a señalizar, se lle explica, etc. Pero bueno, ao final é o alcalde de Guadalajara que é así, sabes? Pero bueno, vou empezar a contestarse as preguntas que faço, desculpe. Hai un rol que se traslade ás administracións competentes. Sí, non te preocupes, xa se lle trasladou demais. Que trasladarase eu trago. Vaiche contestar, Javier, as dúas últimas con respecto á facturación. Así, sabes que te contesto. Mira, con respecto ao tema da farola que podías dir na pasarela da foto do Pin, formando, non sei en cambio nesa está, facturada, era dicir que eso, igual, no seu día foi un muro, se cambiou unha serie de cousas, e non é que se cambiara ahora, o que pasa que no seu momento se chegara ao acordo con el de ir metendo, pois, decir, a plaza na mitad. Por eso, coinciden ahora, ya non é que se fixera ahora mismo, se fixo no momento da execución da propia casa. E despois, con respecto, porque non aparece contemplado cando María presentou os gastos, porque Desculpa, que acción era? o tema da alumbrada, que non iba contemplado no proxecto, no seu día, o alcalde, que o noso cargo correspondente, dixeron que tiña que cambiar o tema, e eso supuxo, pois, esa cantidade, e o que chegaron a acordo con ele foi que non iba a tener no seu momento e cambiar. Se queres máis detalle sobre o sistema, pois el cambio xa foi realmente necesario. Con respecto, porque María non che dio a aclaración do gasto de material eléctrico que foi roubado no día, porque a factura primeiro iba a presentar como gasto general do Concello. E se lle mandou refacer, sacando o gasto general e facendo unha factura concreta con cada feira do grupo. Entende? É dicir, ese gasto tiña na factura general mensual. A factura da feira do grupo, o gasto material eléctrico, todo dixo que tienes esas sacadas que fixeron específica para que apagara a contabilidade da feira do grupo. Seguramente que cando se fixo eso, pois María xa vai presentado a contas en unha tiña. E o gasto exagerado, que realmente non debe existir, que pasa que está provocado polo roubo que se fixo ali nas instalacións da Natalina. Ben, non te dicía porque non aparece no orzamento. Sobre o orzamento do... Claro, no orzamento se nos presentó de luz. Aparece en blanco, diciendo con a mano de claro, porque eu todavía non sabía canto correspondía a esa partida, porque nós non o sabíamos, entonces non íbamos a poner o gasto que non correspondiera, por eso non aparece. Claro, A verdade que ese gasto provocado un pouco. É dicir, se non entrara nese gasto da lei existente, Sí. segura que non popular, porque ali tamén foi sempre posible, porque deixaron os custos. En todo caso, aí tamén faltan, entendo eu, aí tamén faltan unha serie de cuestións que veñen relacionadas con outras subvencións que tampouco están aí. Por tanto, o mellor se pode tirar desa partida do seu momento, que pasa? Que non o sabemos ainda porque non están en resort. Entón, se non ocurrise eso, se non nos pudésemos trasladar algunha das subvencións que estamos pendientes, que ese é outro problema, por eso non se plasma aí, e xa que venga a modificación, pero eso xa se dixo no momento que esa cuestión había que atender, non hai outra solución.
de todas as administracións, bueno, basicamente a Xunta, pero nós temos que dirigir a moitas administracións para conseguir cousas. Entre elas, poño o exemplo das canalizacións de abastecimiento ou de servicios tanto de telefonía como outros, que ao final pues, levamos casi un mes para conseguir o de unha empresa en concreto, moi eficaz, en as outras non. Este caso é así, cando teñamos que despedir de definición, te mandaremos, pero é primeiro que fa. Por lo tanto, hai unhas cuestións administrativas que eu descoñezo e que non vamos solventando sobre nos bancos. Non hai outra cuestión. As delegacións iban constaban no propio expediente. Ahora querrán outra cousa. Como queren outras moitas que se está facendo chegar. En canto eso se fará. O tema do paso a peóns, pois non o iniciamos, como é obvio. Por que? Entre outras cousas, porque entendo, e así o teremos que facer, que non creo que sea só ese paso de peóns que hai que facer. É que hai outros que están despintados, como creo que decía no outro día, que creo que hai que abordar. O problema é que tenemos que ver onde necesitamos a partida para asumir ese coste. Por unha banda decimos eso, digo vostedes, e por outra banda despois decimos que facemos outros procedimentos. Pero bueno, en todo caso, cando se faga ese, faremos os que correspondan. En relación co tema da homenaxe, bueno, me comenta, bueno, ao marxen de outras cousas, eu xa dixen cal é a miña opinión ao respecto de facer no momento da MIT, non vamos a entrar nesa consideración, vostedes preguntan queremos saber cal é o estado da homenaxe. Bueno, pois a placa me consta que dice a concelleira que xa está elaborada, que pronto nestes días xa estará elaborada. O que teremos que ver, e digo eu como reflexión, é ver cando é a data en que finou esta persona. Porque o que se nos dice ahora nos, o que se nos dice ahora é que en no mes de febreiro do 17 e foi en julio do 36 que levaron e que en febreiro foi así. É o que nos dicen históricamente, que ademais sale. Entón, ao mellor hai que abordar o cambio de data en función disso, digo, vamos, Si me permites muy brevemente relacionado con esto, claro, como xa sabes, a propia moción falaba de dúas homenaxes. Unha, porque era a Concepción, que era de plata, e unha segunda en febrero de 2017, coincidindo co asesinato. pois Agora, eu fago a pregunta se queremos abordámoslo nunha xunta de... por eso, no, se eu entendí, se o que estou dicindo, que non me expliquei mal, se o que estou dicindo é se queremos facer todas as placas, xa que outros anos, coincidindo co de febreiro, ou se non o tenemos que facer. Eso é o que quero dicir. Vale, se facemos así ben, se non, o facemos. A mí non hai ningún problema. Eu non teño ningún problema, unha vez que este feita, poño unha que non coincida con outros eventos para non desvirtuar ou para non cabrear a alguén da familia, porque despois parece que ao facer cousas, pois hai certa parte da familia que non se lle avisou tanto que o Concello non tiña nada que ver. Por lo tanto, a veces ocurren ese tipo de situacións. Con respecto á facturación, xa lle contestou Javier, por lo tanto, con respecto ao grupo de Ribeiro en Común, creo que non me queda nada, tomamos nota dos robos que vostedes fan, e algún me consta, con vou entrar neles, que ou se están avanzando ou xa están avanzando. Pero, é cuestión de que vostede tamén sepa a veces o día a día do Concello. Manuel? Bueno, eu simplemente duas puntualizacións do robo, porque ademais, como sabemos todos, hai casos que se han convidado a ser un acto de unha empresa importante, a nosa habitual, se ha demostrado. Entonces,
Ainda que non o crea, eu lle aseguro que o Concelleiro de Servicios toma nota de todos os rodos habidos e por haber desta colaboración e de por centos de personas que pasan por aquí todos os días e que ahora el dende dentro empeza a ver a dificultade que moitas veces se teñen para cumplir. Se eu non teño E lle aseguro que toma nota de vos, porque me consta que é así. Como no meu momento me pasaba a mí, que non podía entender os todos, por desgracia. Sacou? Eu vou empezar ampliando a pregunta que hacía Brais acerca da pregunta especificamente pola homenaxe a Benito e eu vou a preguntar no conxunto da moción, que eran de formas amplas e tiña moitas máis situacións que a simple homenaxe que pasa con as mocións, estás tramitando o que especificaba nela, como podía ser a necesidade de falar con os institutos para que se coñeza a situación da propia vila no 36 ou o chamamento da ponte que cruza Ribadavia Castrelo como a ponte da homenaxe e outros puntos que se facían referencia na propia moción e que non sei se parte da familia se falou, pero que os que traballamos na homenaxe tentamos comunicarnos co conxunto da familia nós intuíamos que coñecía que era a familia se se molestou, creo que tampouco ten que molestarse, era un acto cívico cidadán que se organizou, que estaba anunciado e que todo o mundo se pudo pasar por ali, de certo foi bastante parte da familia asistiu ao propio acto, non creo que houbera moito problema e creo que se sabía que non era sabíase que non era por parte do Concello a actuación que se realizaba. Outro lo que teño é facer instar a administración competente que se coñece que ten a titularidade a que arranxe a fochanca que se atopa no cruce da Natura 120 creo que o BDX 504 na altura de San Cristóbal para entendernos, que é bastante grande e, bueno, estorba bastante, cual non sei que é a titularidade de eso, porque se insta. Comento, non sabía mucho que era. Facía referencia tamén para esos indicadores de San Xés, entendo que ele facía referencia aos que se atopan en os canceles. Eu vou fazer referencia á inexistencia ou a existencia dun, creo, recordar no conxunto de Ribadavia, creo que estaría ben poder indicar a situación dun patrimonio tan importante como pode ser a igrexa de San Xés no conxunto do casco histórico da propia vila. Preguntar sobre se ten pensado implementar as medidas que facía referencia ao informe de turismo acerca do apartamento para autobuses e outras parecidas e se se ten pensado facer algo, alguna actuación en cuanto aos estacionamentos da rúa Eduardo Chávez, que creo que se chama así, que ocupan un carril da propia rúa e a veces é perigoso incluso o propio tráfico a situación que ten esta nada. Moi ben, os robos comidos en conta e con respecto ás preguntas claro que fixemos algo co tema de homenaxe sobre as cuestións que se fala, por exemplo pode dicir que unha das persoas que máis domina, que creo que ademais según as súas propias verbas e con outras persoas é o pregoeiro que tivemos este ano na Feira de Vigo, que é Xosé Ramón Puse, que está disposto a vir aquí cando nos estimemos para ter unha charla invitando os mexos ou extendida a ciudadanía, como que llaman facer. Eso por unha banda, porque xa teño falado tamén. O tema das valoracións das familias, se se molestan ou non pode entrar nelas. Eu simplemente transmito, por iso eu te digo, que a veces se pode entender que eles se poden molestar se non nos facemos ben. Que pasa? É unhas valoracións, pero non entro, o que non quero, claro que o dixo, é que non se me oculta a min.
hai concelleiros que o saben que era así, vale? Entón, eu non me vou facer responsable do que non me corresponde, vale? Por eso dixo, eu en valoracións de que se moleste ou non, Outros poden acusar de non ter realizado acto, pero non o mencionei. pero do acto quereime que facer responsable, Pero vai. esos comentarios non iban a conta, eu penso. No, o dixen, lo que sigan, o dixen sin ningún ánimo de nada, porque a veces se poden dar malos entendidos, dixen cando non concretamos as datas ou non concretamos que non fai. Foi que eu dixen, non dixen por outra cousa. Claro, se me chaman a miña atención de algo que eu non teño nada que ver, pois terei que dicir. Do outro, de non facelo, pois xa me chaman a atención. Na chamada de xa me chaman a que non se me convida. Vale? Pero non podo asumir o que non corresponde. Con respecto ao tema dos aparcamentos que fan mención dos autobuses, nós temos un proxecto e creo que podíamos e debemos de ter a esperanza de que ese proxecto vai arriba, porque é unha cuestión que está moi avanzada. Si a que me corresponde, mellor, toma medidas preventivas ou de outro carácter contra este tipo de cousas, non o sei. Pero, desde logo, eu creo que estaba así e que vai estar porque é unha boa idea de facer unha zona de aparcamento dos autobuses, eliminando, evidentemente, unha zona que creo que todos entenderemos con ese momento que vou facelo de turismos. E despois, con respecto ao sí que ten razón, que é Eduardo Chao, isto se ten falado moitas veces, que se ten, é verdade que hai un problema de circulación. Tamén é verdade que hai un problema que hai que abordar cos propios vecinos, porque os propios vecinos son os que xa se abordou este tema, teñen moitos, vamos decir así, moitas obseccións a que non se foi a facer. Bueno, hai que combinar as situacións e buscar unha alternativa. A alternativa é xa, pero non dá o que se vai. Xa está. Entón, habrá que buscar alternativa, que a alternativa teñen moi sincera, porque teñen un aparcamento público ao lado. Está clarísimo. Esa é unha terna presa, pero ten razón nesa situación e habrá que ir a retomar. Creo que contestei todo. Partido Popular, César, Sí, vamos a ver, por non cargar demasiado de traballo do grupo de goberno, só vou a repetir os tres novos que hemos repetido nos últimos meses. En primeiro lugar, o pasado 25 de febreiro aprobouse unha moción para facer un paso de peóns nas confluencias das rúas Otero Pedrallo e José María Martínez Vázquez. Díxose que se ha pedido de acordo por este local e ata agora non se executou o acordo porque se solicita que se faga. Segundo o texto tamén que acta o o segundo é que os taxistas de Rivadavia teñen presentado un escrito relativo ao cambio de ubicación, polo que se solicita que se les conteste ou se teña unha reunión con eles. Ademais, tamén parece ser que poderían estar próximas a comezar obras ali no entorno e xa se falou tamén, xa se pediu na última ocasión que se retirasen o teléfono, eu creo que o razonable sería atender a ese escrito que presentaron os taxistas e a resposta ou ben reunirse con eles. Despois, o terceiro, que xa se ven reiterando en numerosas ocasións, é que se coloque adecuadamente o cartel que está situado no campo de fútbol de San Cristóbal no camiño do... Dixe que trasladado para esta, de acordo. O Medina non está colocado, pero... Dixo que cando empezar a ver o parque infantil. Perfecto. Pois tomoslle todos, porque entendo que son robos, vale? Con respecto a reunión non teño ningún problema, se fará no momento que corresponda. O tema do teléfono non ten por que ser un impedimento, porque a obra non significa que os que teñen que retirar a obra teñen que retirar o teléfono público. Por lo tanto, xa retirar o teléfono. Non ten por que retirar o que está. Terá que empezar con digo ao Concello que xa bastante que retirou outra cousa que é tanto non se sabrá. Claro, ten licencia. Eu sí que ten. Empezará cando o estudo de común. Se sabe ningún de fútbol. Eu digo
auditorio da Casa de Cultura. Unha placa de nome, pero non me xo que digo, non, se informou en unha comisión. Se informou en unha comisión. Non me digas que despois os que cumplimos. No, pero non sei o secretario dirá, vai que facer un expediente para tomar esas cosas. Ese mismo preguntei eu. Eu estou preguntando. Non é o mesmo ter un lixo ordinario e tirar a bolsa negra e tal, pois imagínate que tirar